O Río Natural Monbus pagou o seu frouxo primeiro cuarto e perdeu con claridade ante o Real Madrid. Dúas canastras de dous puntos e tres tiros libres convertidos. Sete puntos anotados e 24 encaixados. Ese foi o balance do Río Natural Monbus nos 10 primeiros minutos. Demasiadas facilidades ante un rival como o Real Madrid. Moncho Fernández tirou a pizarra, pero non o partido. O equipo recuperouse. Empatou o segundo, perdeu o terceiro por dous puntos e gañou o último cuarto por un. Pero o Obradoiro atopouse cun Madrid que mordeu en defensa, cunha actitude que lle faltou en moitos partidos esta temporada. Jul e o Chapu comandaron as operacións. Por parte santiaguesa, Masi Cliva deixou a xogada do encontro. Roubo atrás e conducción ata canastra rival para matar e sacar un tiro adicional. Foi en plena remonta do Obradoiro que chegou a situarse a 9 puntos mediado do Real Cuarto. Aí o partido mostrounos a outra cara do básquet, o desprecio de Rudy Fernández a Pablo Laso durante un tempo morto. Quizáis isto explique o que está a pasar no Real Madrid. Maxi Clívar asinou a terceira mellor xogada da xornada. Fíxense nos hermanos, rebotea, percorre a pista co balón, cambio de mans e resolución final con ese mate. Maxi Clívar, exemplo de coordinación e técnica.